Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda ca información hoxe mércores día 9 de abril. Imos a falarlle da Feira das Nenas da Silva, que xa sabemos cal é o seu cartel e imos a repasar. Será o sábado 19 e domingo 20 deste mes de abril. Lembramos tamén unhas xornadas que comenzaron onte sobre finanzas para todos. Sabremos en que consiste e cando ou como poden facer para inscribirse. Tamén esta fin de semana, este sábado, se celebra a Festa da Pandeireta en Encrobas. Hoxe nos pararemos e escoitaremos a protagonistas. Este sábado tamén hai unha excursión a Vilanova de Cerveira, a Portugal, con 4 autocares que saen de Cerceda. Falaremos de unha andaina polo lago das Encrobas, e da festa da terceira idade, que vai a ser o 17 do vindeiro mes de maio. Falaremos de un curso de socorrismo que terá lugar en Cerceda e tamén falaremos da planta de clasificación de textís en Sogama, que dá un paso máis para a súa construción. Falaremos da oficina do Rexistro Clave do Concello de Cerceda, da exposición da chegada do ferrocarril galego que se pode ver en Cerceda, da renovación das plazas e das novas plazas na Escola Infantil Os Pillabán e a ITV de Turismos, que vai a estar en Cerceda a finais deste mes e principios do que ven. En canto ao tempo, as previsións para a xornada de mañán son de que aumentará a inestabilidade con posibilidade pola tarde de nubes e algunha precipitación que podría ser treboenta. Como decíamos ao principio, o sábado 19 e domingo 20 deste mes de abril, é dicir, a fin de semana da Semana Santa, se celebra na Silva a Feira das Nenas. O sábado comenzarán xa ás 10 da mañán coa apertura da feira, coa charanga Os Celtas e bombas de palenque, para dar paso á inauguración oficial a cargo das autoridades. Sobre esa hora comenzará tamén a degustación dos freixós elaborados no campo da feira e se poderán degustar durante todo o día. Ás 2 da tarde do sábado hai sesión vermú co grupo Alborada. E tamén pola tarde hai paseos en carruaxes, en ponis, exhibicións de esculturas de madeira con motoserra e tamén exhibición de motocross a cargo de Motopar Cerceda. Ás 6 da tarde hai teatro infantil coa obra As Ferreñas, representada por alumnos do Colexio da Silva. Tamén falaremos de que a partir das 8 da tarde, de novo, o Grupo Alborada poñerá a parte musical e a partir das 9:30 verbena coa Orquesta Cubo. Eso o sábado. O domingo, xa ás 10 da mañán, hai pasarrúas coa charanga Bebe Mais e logo a actuación dos grupos de música tradicional galega Folque Ruada e a Silva Ruada. Toda a mañán haberá feira a cabalar con concursos e exhibicións e a partir da 1 da tarde será a degustación dos bolos preñados e na sesión vermú estará o grupo La Bamba. Ás 5 da tarde do domingo hai regueifa con Lupe Blanco, Antonio e Suso de Xornes. E ás 6 da tarde presentación da parella da Feira das Nenas 2025 a cargo de Pili Pampín e Marcial Mouzo. Tamén haberá pola tarde exhibición de freestyle con Paulo Montiño, un xa tradicional visitante coa súa moto, a freestyle, e despois, a partir das 8, a actuación do grupo La Bamba e ás 9 da noite verbena coa Orquesta Olympus. Haberá tamén sesión de fogos de artificio. Os 2 días haberá carpa con exposicións multisectoriais e pulpeiras. Todo elo xa preparado para a Feira das Nenas da Silva. Cambiamos de tema. Onte martes, día 8 de abril, comenzaron unha serie de charlas sobre saúde financiera de man do Banco de España no aula CEMIT de Cerceda, no aula de informática que está no centro cívico. É unha actividade gratuita e poden inscribirse de xeito gratuito, insistimos, poden inscribirse por teléfono no 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90.
Onte tiña lugar a primeira destas charlas sobre saúde financiera, inflación e planificación, e a seguinte será o 3 de xuño sobre contas bancarias, tarxetas e créditos, e o 9 de xuño volverá a haber outra sobre banca electrónica, Bizum e fraudes. Este sábado que ven é a festa da pandeireta en Encrobas. O próximo sábado, este sábado 12 de abril, será a 16ª festa da pandeireta de Encrobas, que vai a ser en Pontoxo. Este ano terán sesión vermú a 1 da tarde para dar paso a un gran xantar popular sobre a 1:30 cun menú a base de xamón a feira, pulpo, churrasco con bebida, postre e café. O precio para os socios é de 35 euros, non socios 39 e os rapaces de 6 a 11 anos 19 euros. As reservas xa están pechadas, pero se alguén de última hora quere sumarse, podería facelo. Neste intre xa superan claramente as 150 persoas inscritas. Decir que poden chamar si queren o teléfono 696 877 562. Xa dende a sesión vermú contarase coa actuación dos grupos locais Irmáns de Meirama, San Martiños de Cerceda, Folque Ruada da Silva, Pandereteiras de Xesteda ou as anfitrionas, as pandereteiras de Encrobas. Ademais, virán tamén do contorno Nunca é tarde, Embruxo, a Turuxo, Larpeiros de Altamira, os Toxos e Viqueiras de Ordes, a Requinta da Maía, Trouleiros da Lesta e Contiños da Feira. Contarase con carpa, por se o tempo quere impedir o disfrute. Está organizado polas pandereteiras de Encrobas en colaboración co Concello de Cerceda e, como xa saben, haberá foliada ata ben entrada a noite. Imos escoitar o que nos decía unha das súas representantes, Maruja Barbeito. Bueno, contame, porque xa son 16, dende que... Xa son 16. Aquilo que se empezou así, por probar, pois a ver que pasaba. Desde unha carpa que nos habían prestado, que escapou co aire, con tronos e todo, hasta, sí, pero a xente celebrou uno igual, Aí non. Con velas e con petromar, pero ali estuveron hasta ahora que isto xa é un lujo, vamos. Aparte, empezamos pois por casualidade, a ver se a xente se animaba, polo menos os familiares. Pero, chico, cada día isto progresa. Sí. Este ano coincídenos cunha excursión do Concello. Estábamos un pouco preocupadas, porque hai moitos autocares con xente, pero nós temos moitísima xente apuntada. Creo que máis que o ano pasado, con eso digo xa todo. Ademais, a xente que ven marcha contenta de verdade, Porque, claro, e preguntas aos máis cercanos, van a decir que moi ben, pero preguntas aos que veñen de outros lados e están moi contentos co menú e pasan ben. A ver, eu penso que ademais é unha pulpeira que casi hai que falar con ela dun ano para outro, E canta xente tedes xa notada? Pois mira, onte había 125, me parece. Moi ben. E era un ano pasado 118. Sempre aparece alguén despois ao final, que cando pensas en 120, pois ao mellor son 130, pero sempre traen un margen tamén, entendes, os da pulpeira. Na parte musical xa a partir da unha empezades con sesión vermú. Exactamente. Queremos empezar sobre esa hora porque mentras a xente vai sentándose, vai falando unha con outra, que non se ve desde hai moito tempo, pois estamos, o grupo está Turuxo daqui da Coruña, pois van a estar parte dos componentes, outros vendrán despois, pero parte deles xa veñen a esa hora. E entonces nós, as que podamos axudarles, tamén estaremos ali ao lado. Así que habrá festa xa desde esa hora, se Dios quere. Bueno, como sempre tedes moitos grupos que supoño que tedes que limitar, non? Por se non teríades moitos máis. Bueno. Grupos moitos, Póñense en principio sobre 20 minutos cada grupo, pero claro, ao final sempre se prolonga un pouco porque suben ao escenario, outro que baixa e tal, pero bueno, sobre esa hora para que a xente poida ver máis grupos e que poidamos ter máis xente tamén, máis grupos de todos os sitios. Primeiro xa os do Concello. Sí, que tedes uns cuantos, do Concello están todos casi, non? Exacto, primeiro xa os do Concello e despois xa dos alrededor dos que podemos traer, claro, porque todos non cabemos. Entón vamos sorteando, entendes? Un ano, uns, outro ano, outros e así vamos solucionando o tema. Hai grupos hasta, pero bueno, mellor hasta as 9 ou así actuarán grupos. E despois hai unha foliada onde pode actuar quen queira e entón todos mezclados. Pero que o ano pasado, ás 12 da noite por aí, puñémonos a tomar algo todos, porque ainda quedaba comida, mas non comida, máis ben postres, queixo e cousas así, non? E nadie nos decía que non se podía, o sea, todo o mundo se acercaba ao mostrador, podíamos comer hasta que nos dera a gana. Así que eran as 12 ou a 1, non sei cando marchamos ali.
Dende as pandereteiras tens que organizar todo isto. Xa dicir, eu un destes días comentaba pero comentaba en familia, se eu teño na cabeza o que ten ahora mismo Maruja dos Invernaderos, a da Lousa, que é a presidenta, Sí. e Carmiña, que vive ali ao lado, que é a tesorera, me encantaría facer a festa, pero non sei se sería capaz, de verdad. Ten que haber xente así, non? Sí, ten que haber xente así. Onte, por exemplo, foron para ali, para Pontoso, varias, as pandereteiras a limpiar ali pois, o chincha aquel, o chiringuito ese, que eles dicen que todo eso, ademais, é a preocupación, aunque descargas na pulpeira, que non é como antes que facíamos nós ali, pois, un churrasco ou algo así, e tocáballe sempre aos mesmos homes facelo. Pero descargas eso, pero ten moitas preocupacións na cabeza. Sí. Quedaremos ben, nunca daremos ben, o ano pasado foi así, pero mellor este ano, sempre queres, non pretendemos que sea mellor, pero se fora como ano pasado, dámonos por ben con tantas nós, máis que vosotros tamén. Pero a voz cantante e o peso lévano esas dúas mulleres, Nos axudamos o que podemos, pero non é igual, Bueno, tedes preparado algunha sorpresa vos? Temos algunha canción nova que estamos llegando aí moi forte, pero somos capaces de que nos salga, para que non sea sempre o mismo, entendes? Xa. Así que temos algo novo, moi bonito, por certo, Pois, por suposto, pues, gracias a vos por acordarse da nosa festa, e desde aí, pois, gracias a toda a xente que nos vai acompañar, e se algún máis quere facelo, que veña, pois, con unha pandeireta ou unha gaita, o que teña na casa, que o vai a pasar ben, xa verás que sí, que despois hai unha foliada para todo o mundo. Pois ben, continuamos con o informativo para falarlles de que este sábado que ven tamén terá lugar esa excursión a Portugal. Insistimos nelo porque será unha das de récord, con 4 autocares. O Concello de Cerceda organiza esta viaxe a Vilanova de Cerveira, en Portugal, este sábado, con 4 autocares. Sairase de Cerceda ás 8 da mañán de a parada de buses que hai diante do Eroski. Van a facer un paseo e compras polo gran mercadiño de Vilanova de Cerveira, logo xantarán en Portugal con bacallao e visita a Fortaleza de Valenza a volta. Máis actividades. Falamos da andaina polo lago das Encrobas, porque o sábado 26 deste mes de abril o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo lago das Encrobas. Será unha ruta circular de 8,4 km con saída que está prevista sobre as 10:15 da mañán na entrada principal da mina de Meirama. Se fará unha parada no aliviadeiro para tomar algo de agua e froita, para regresar aproximadamente sobre as 12:15. Deben levar calzado e roupa xeitada. É unha actividade gratuita. Para inscribirse teñen que facelo a través de un enlace que atoparán na web do Concello, www.cerceda.org, ata o 23 de abril, que sería o último día para anotarse. Se queren ter máis información desta andaina polo lago das Encrobas, poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. Xa se coñece a data para a festa da terceira idade de Cerceda. Será o 17 de maio e de novo se prevé que sexa unha festa multitudinaria. A festa da terceira de Cerceda xa ten a data o 17 de maio, sábado, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. O plazo para anotarse aínda abrirá o luns 21 deste mes de abril. Luns 21 de abril abrirá o plazo para anotarse, vai a permanecer aberto ata o 9 de maio. As inscripcións poden facelas por teléfono no 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta do Concello, pero lembren, a partir do 21, que é cando abre o plazo. Isto será a Festa Social de Cerceda, a festa da terceira idade, que vai a ser o 17 de maio, sábado. Falamos agora de un curso de socorrismo que terá lugar aquí en Cerceda. A Mancomunidade de Ordes, en colaboración coa Federación Galega de Salvamento e Socorrismo, promove un curso de formación específica en salvamento e socorrismo que se desenrolará en Cerceda do 14 de abril ao 16 de maio. Comenzará xa o 14 de abril e rematará o 16 de maio. Terá un coste de 150 euros para os empadroados na Mancomunidade de Ordes. Os que non estén terán que abonar 620 euros. E para participar será necesario ter 18 anos, dispoñer da ESO e superar unha proba de acceso que se vai a celebrar xa pasado mañán venres.
Máis temas, falamos da planta de clasificación de textís en Sogama que está proxectada aquí en Cerceda. Xa ca emisión do informe de impacto ambiental por parte da Xunta dase un paso máis para a construción da planta de clasificación de residuos textís de Sogama, que se ubicará no propio complexo medioambiental de Cerceda. É unha resolución que ten en conta os informes emitidos por diversos organismos sectoriais que concluye que non se prevén impactos significativos sobre o medio ambiente nos distintos ámbitos analizados: contaminación acústica, ambiental, augas, paisaxe, flora, fauna ou patrimonio cultural, entre outros. A Xunta invertirá 25 millóns de euros na que será a primeira planta pública de clasificación de residuos textís de Galicia, cuxo obxectivo será darlle valor a máis do 90% dos materiais que reciba para a súa reutilización, reciclaxe e valoración enerxética. Terá capacidade para procesar 3.000 toneladas anuais, con probabilidade de ampliarse ata as 24.000. Mais temas, falamos agora de a posibilidade de que calquera de vostedes poda conseguir o rexistro clave no Concello de Cerceda. Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave donde xa emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da certificación clave se realiza de xeito presencial nesta oficina, evitando desplazamentos fora do Concello. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de xeito presencial, sin desplazarse fora da contorna, a identificación clave necesaria para acceder a servicios digitais e a acreditación de identidade que se fará na oficina a través de un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación de o seu DNI e un número de teléfono móvil. Lembramos tamén que na sala de exposicións Xosé Neira Vilas, que hai na Biblioteca Municipal de Cerceda, se pode ver unha exposición sobre os 150 anos da chegada do ferrocarril a Galicia. Vai a estar ata o día 28 de abril na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Se queren ver, poden vela polas tardes, de luns a venres, de 3 a 8 e os sábados pola mañán, de 10 a 1 da tarde. Por outra parte, a Escola Infantil Los Pillabáns de Cerceda está en plazo de renovar plazas ou de solicitar nova plaza. Vai a estar ata o próximo 15 de abril, o plazo estará aberto ata o próximo 15 de abril, ata o próximo martes. Está aberto o plazo de renovación de plaza ou de novas solicitudes de plazas para o curso escolar 2025-2026. A documentación precisa que se debe axuntar xunto co modelo de solicitude atoparán na sede electrónica ou no rexistro do Concello. Esta documentación debe ser presentada na sede electrónica do Concello ou no rexistro xeral na planta baixa da Casa do Concello, insistimos, ou, se queren, na sede electrónica vía internet, na web municipal, ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello, nas oficinas de servicios sociais. Mais temas, falamos agora da ITV de turismo. Se quere vostede pasar a revisión da ITV do seu coche, que sepa que unha unidade móvil de inspección técnica de turismo se estará en Cerceda o día 30 deste mes de abril e logo estará ata o 6 de maio. Do 30 de abril ao 6 de maio estará a ITV de turismos en Cerceda, nos aparcamentos superiores do parque acuático. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo a través do teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto tempo, mañán prevese ao cambio do tempo, porque chega aire frío en capas medias e altas das atmósferas, xunto coa presencia de aire cálido en superficie, que vai a ocasionar mañán a aparición de inestabilidade atmosférica. Así, mañán comenzará o día coa presencia de nubes de tipo medio e alto que non impedirán o paso do sol. Incluso mañán haberá sensación de bochorno. A partir do mediodía irán medrando nubes de evolución que poden deixar chubascos trebuentos. As temperaturas van a sufrir un lixeiro descenso a partir da tarde. Os ventos soprarán do nordés moderados no litoral con intervalos de fortes entre Bares e Fisterra.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís, na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.